esta ocasión no demasiado lejos y nos vamos a... ¿dónde? A Álava. Buscadlo en internet. Escrito Alba con B. Nos tocó ventana. Aquí estamos nunhas boas cervexas. Álava, Alba, escrito Alba, con B, como vos dicía onte, é o nome en gaélico de Escocia, tamén chamada Caledonia. Este é o destino da nosa viaxe. Estamos iniciando un percorrido de varios días que nos levará polas terras altas escocesas, polas hébridas exteriores. Imos aproveitar para coñecer un pouco este verde país. Hoxe imos ver un pouquiño de Edimburgo, pola noite ou mañá, pois vos contaremos. Hoxe dedicamos o día a visitar a vila de Edimburgo, que é unha vila chea de vida, de turistas, un pouco un parque temático, cunha arquitectura que Isabel califica de masiva. As edificacións están cheas de pequenas ruelas ou corredores que unen a avenida principal cos patios interiores, que son verdadeiramente maravillosos. O Grassmarket era un mercado tradicional no que a xente se xuntaba para comprar e vender todo tipo de mercadorías. E aquí tedes tamén Victoria Street, que é unha icona da cidade polo pintoresco das cores das casas. O castelo de Edimburgo está construído sobre un promontorio, unha montaña de difícil acceso, un pouco cara ao interior da cidade. Todo o resto da vila construíuse arredor del, e ese é o motivo de que, estando moi perto do mar, a cidade fose construída máis ben cara ao interior. Todo o casco antigo atópase
terra adentro, non ao pé do mar, como cabería esperar dunha cidade como Edimburgo. E o motivo é precisamente que se construiu ao redor do castelo. A nosa visita continuou na destilería de Holyrood, unha destilería bastante moderna e única na cidade de Edimburgo, que admite visitas de turistas e que organiza tours didácticos nos que se explica a elaboración do whisky escocés. Se ofrecen catas de distintos tipos de whisky para que os turistas saíamos ben contentiños. Acostarme pronto. ¿Quieres acostarte pronto? Pues quiero dormir. Una iglesia. It's a kirk. Hoxe comezamos a nosa xornada cunha rapidísima visita á Facultade de Dereito da Universidade de Edimburgo. As gaitas para turistas son tan malas en Escocia como en Galicia. O Palacio de Holyrood é a residencia oficial da monarquía británica en Escocia. É o equivalente do Buckingham Palace. Está aos pés desta montaña que vedes nas imaxes e é un palacio máis pequeno que o de Buckingham e moito máis xeitosiño. Nas imaxes que ides ver agora vedes a abadía de Holyrood que foi construída no século XII, se non recordo mal. É unha construción maravillosa, aínda que está nun estado, como podedes ver, bastante lamentable. Infelizmente non vos podemos mostrar imaxes do interior do palacio porque non estaba permitido tomar imaxes nin gravar vídeos, pero direivos que estivemos na alcoba de María Estuardo. Vimos como vivían os reis escoceses e británicos con posterioridade ao século XVIII. Sabedes que Escocia foi un país independente ata o ano 1707, ano no que os parlamentarios locais votaron por maioría disolver o Parlamento escocés e fusionarse con Westminster, co Parlamento inglés. E dende entón, os dous países forman parte do chamado Reino Unido, non? De Inglaterra, Escocia e tamén Gales e Irlanda do Norte. Bueno, vimos despois o Parlamento escocés que foi inaugurado, creo que foi no ano 1998, despois da Devolution, que foi o equivalente do proceso de autonomía español, polo que o Parlamento escocés volveu a estar en funcionamento. Tivo poderes legislativos para poder promulgar as súas propias leis de maneira descentralizada. O edificio é dun catalán
dun arquitecto catalán, Enrique Miralles. Aquí nas imaxes que tedes a continuación vedes o Museo Nacional de Escocia. Non é que fose unha gran cousa, pero tiña informacións bastante interesantes, sobre todo sobre a cidade de Edimburgo, como creceu de maneira moi desproporcionada nos últimos séculos, e como no século XIX pois tivo que ser replanificada completamente para poder medrar de maneira máis racional. Aquí vedes o Dean Village, que é unha viliña que quedou rodeada polo resto da vila de Edimburgo. Era unha vila de muiñeiros, que tiñan as súas casiñas ao pé do río. Aquí vedes unha imaxe do castelo de Edimburgo que visitamos onte, magnífico, xa vindo de volta para o hotel pola tarde. Vedes que tivemos un tempo estupendo, aínda que vai un pouquiño de fresco, pero venche sendo como Vigo ou A Coruña no mes de decembro. My goodness, my goodness. Hoxe comezamos o noso día cunha visita a Forth Bridge, moi preto de Edimburgo. Esta ponte foi construída en 1890 e é un símbolo da Revolución Industrial inglesa, do avance que supuxo e da chegada e desenvolvemento do ferrocarril. Representa unha das grandes obras da arquitectura do ferro. De camiño a Inverness paramos nun pequeniño pobo, Pitlochry, que, segundo a reina Isabel II, é o pobo máis encantador de Escocia. Atravesamos agora os Montes Grampianos, que é un dos relevos máis antigos de Europa. E xa perto da vila de Inverness paramos no campo de batalla de Culloden, que foi o escenario do enfrontamento entre as casas de Hanover e dos Estuardo. Os Highlanders, os habitantes das Highlands escocesas, apoiaron a Bonnie Prince Charlie, que foi unha figura histórica defensora da causa dos Estuardo, e que perdeu a súa última oportunidade de recuperar o trono nesta sanguenta batalla na que centos ou milleiros de Highlanders perderon a vida no transcurso duns poucos minutos. Hai un centro de interpretación e podes visitar o campo que está en fase de restauración. Queren volver a poñelo todo como estaba na época para para facer pervivir, non, a memoria do que aquí aconteceu. Vedes nas imaxes o memorial que se construíu para recordar a estes Highlanders dos distintos clans. Vedes aí a rocha de cada clan e a reconstrucción dunha casa tradicional. Speed, buddy boat, like a bird on the wing, onward the sailors cry. Visitamos na zona tamén uns monumentos megalíticos da idade do bronce, consistentes en 3 grandes túmulos, sepulcros con corredor, rodeados de círculos líticos, como vemos na imaxe.
rocked in the deep, Flora will keep watch by your weary head. Speed, bonny boat, like a bird on the wing, onward the sailors cry. Carry the lad that's born to be king over the sea to sky. Burn are our homes, exile and death, scatter the loyal men. Yet ere the sword cool in the sheath, Charlie will come again. Speed, bonny boat, like a bird on the wing, onward the sailors cry. Carry the lad that's born to be king over the sea to sky. A última hora do día chegamos por fin á vila de Inverness, que cuxo nome quere dicir algo así como a vila ao pé do Ness, do lago Ness. Este río que vedes aquí é a auga do lago Ness que desemboca no mar atravesando a vila de Inverness. Ten un castelo que vedes aquí nas imaxes, que está en reconstrucción, é máis grande do que vedes aí porque a outra parte estaba con andamios, e é unha vila pequeniña con moito encanto. Santa letter to them bars and shell meet me again, you dar it's solemn year the ups of war if you meet me here in the morning. Shell it the letter the party crew is solid scum of prawns and follow me my merry men who meet Johnny Cope in the morning. Hey Johnny Cope, are you walking yet? And all your drums are beating yet? You were walking, I would wait to come to the calls in the morning. Come now Johnny, be as good as you would. No ano 1719, o Rexemento Galicia, parte do exército español, integrado por 300 galegos, desembarcou en terras escocesas para axudar aos xacobitas escoceses, Highlanders, na súa revolta en contra dos ingleses, para intentar restaurar a monarquía dos Estuardo, a Bonnie Prince Charlie, do que xa falamos no vídeo anterior. Unha parte do Rexemento Galicia atrincherouse no castelo de Eilean Donan, que vedes nas imaxes, e resistiu ata que as tropas inglesas os arrasaron. Esta sería a última vez que unhas tropas estranxeiras loitaron corpo a corpo cos británicos nas súas propias terras. A batalla destruiu completamente o castelo e xa non sería reconstruído ata ben entrado o século XX. Unha lenda local di que polas noites pódese escoitar pasos dunha suposta fantasma española, dun soldado chamado Carlos, que en realidade soubemos que era galeguiño.
illas de Harris e Lewis forman parte das Hébridas exteriores. Escollemos esta parte de Escocia como extremo da nosa viaxe porque nestas illas a maior parte da poboación fala gaélico escocés, que é unha lingua céltica vida da veciña illa de Irlanda hai xa moitos séculos. É unha lingua falada por moi pouca xente que está en vías de normalización e de recuperación, aínda que, como vos digo, non ten moitos falantes. Stryk mi sjálfin gesarste ich feich mi verwarte an chigunju non chigumarach smorchiguichir kortruagatami. No conxunto das Hébridas atopamos un bon número de monumentos megalíticos, de arquitectura megalítica da idade de bronce. O conxunto máis espectacular, quizás sexa este, o de Calanis, no que observamos no centro un círculo lítico do que parten brazos de idéntica medida en forma de cruz. Kahacın geçu Hamochri saberiść brucie Starich knacza. Descubrimos a Ness Historical Society por internet antes de vir aquí. É un centro cultural da zona dedicado á recuperación e conservación do patrimonio cultural das illas Hébridas, particularmente de Harris e Lewis. Atendeunos maravillosamente ben unha señora que nos falou en gaélico escocés e que dixo ali na cafetería diante de todos: aquí hai uns españois que queren escoitar falar en gaélico, e todos se volveron para mirar para gran vergonza nosa. Irvata nahoroena mohori solana kahacın jechu Irvata nahoroena Irvata nahoroena Irvata nahoroena mohori solana kahacın jechu. Parece ser que nos séculos X, XI e XII as illas Hébridas estiveron dentro da mesma unidade político-administrativa coa illa de Man, dentro do marco dun reino vikingo que se chamaba Reino de Man e das Illas. Posteriormente a illa de Man quedou cun estatuto un pouco especial que ten hoxe, e as illas Hébridas pasaron a formar parte de Escocia. Este é un dato que non coñecíamos e que nos pareceu moi curioso. Estamos aquí en Guasco, Pinta.
Hikiat hukinja karuk shota Gazar neodag faran yogish Maliadanya manitoba Dui huargan huadgan vanya Hanek mi lesavika ishe Nur rökjer sauna hier Saurig gurrit var skien Gjaurig vaden hydrauch itje Nami akam hinches noras Da eset ich pair vrogan Agus marvinam fokan Sauner luistjanin sjolja Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabbij jullie tussen spaars, die naar wapen. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabij jullie tussen spaars, die naar wapen. Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabij jullie tussen spaars, die naar wapen. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabij jullie tussen spaars, die naar wapen. Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Hoekede van het woord, hoe de woorden stipuletten. Je gede van het chille, gaan je lekker jaren. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabij jullie tussen spaars, die naar wapen. Van het je wekt al banen aan Polen, je tabij jullie tussen spaars, die naar wapen. Quick, Padre María, ¿nos enseñas la habitación? ¡Qué vistas! ¡Qué vistas! Es un hotelito con encanto, está muy bien, se come de maravilla, desayunos exquisitos. Non hai nada para comezar o día como un almorzo frugal. Pouca cousiña para quentar o corpo. Hoxe completamos o traxecto desde Wick, na illa de Skye, ata Glasgow. E aproveitamos o camiño para facer varias visitas curtas. When will we see your like again? That fought and died for your wee bit hill and glen and stood again. A nosa primeira parada foi a vila de Fort William, que foi unha descoberta improvisada maravillosa, porque é unha vila moi agradable. Tivemos a oportunidade de comer no Black Isle Bar, que é un bar feito nunha igrexa,
e disfrutamos desa Karma Cola que vos aconsellamos e que patrocina este vídeo, non é broma. And autumn leaves lie thick and still o'er land that is lost now, which though Outra parada improvisada e que nos prestou moito foi o paso de Glencoe, ideal para facer roteiros de sendeirismo e unhas paisaxes maravillosas. Aconsellámoslo. and sent him homeward to think again. Those days are past now, and in the past they must remain. But we can still rise now and be the nation again that stood against him. Proud Edward's army and sent him homeward to think again. Oh, Flora Scotland. Estamos en Hidden Lane, aquí en Glasgow. Glasgow, los mejores precios. And died for your wee bit hill and glen and stood against him. Proud Edward's army and sent him home. Nada, vamos a un pub ahora a tomar una pinta. Una supongo. pinta. Venimos de cenar, estamos en Hidden Lane, ¿no? Wow. Entonces, pues, continuamos, ¿no? Vamos. Thick and still, o'er land that is lost now. Aquí en el pub. That fought and died for. A Escola de Arte de Glasgow é unha das obras máis importantes do Glasgow Style. Esta obra é de Rennie McIntosh, do grupo dos Catro de Glasgow. Lamentablemente quixemos visitala e non foi posible porque estaba en restauración como consecuencia de varios incendios que se sucederon nela. Que, María? Que pasou con... obras, Está en dos obras. incendios continuos. No hay manera. Ai. Glasgow chama a atención pola súa diversidade arquitectónica. Tanto nos podemos atopar, pois esta catedral de estilo gótico, aínda con vidrieras contemporáneas, como multitude de edificios de todos os estilos, chamando a atención sobre todo a arte contemporánea, non só o modernismo, o Glasgow Style, senón influencias en edificios racionalistas de Le Corbusier, edificios eclécticos, etc. Glasgow é unha cidade moi vibrante, chea de vida e ademais berce de numerosos grupos musicais que medraron ao abeiro desta cidade tan artística e tan chea de cultura. Que animación, María! Sí, muy
animado, estamos en Buchanan Street. ¿No será Buchanan? Se vos molan as gaitas e queredes comprar unha, xa sabedes. Es Glasgow Style. Para os que sodes futboleiros, recoñeceredes a tenda oficial do Celtic Football Club. Onte rematamos o día neste fantástico pub de Glasgow a tope, con música alternativa e xente de todos os pelaxes, aínda que non se vexe no vídeo. Aproveitamos para despedirnos ata mañá. Mañá será o noso último vídeo, non vos vaiades aínda. Ata mañá. E xa para rematar, mostrámosvos a que foi a nosa última visita na cidade de Glasgow. Estamos en el Willows Tea Room, una arquitectura de Rennie Mackintosh. Rennie Mackintosh es uno de los arquitectos más importantes del Glasgow Style, pero no hay que desmerecer a las hermanas McDonald's, que también eran arquitectas, mujeres arquitectas y diseñadoras de interior, y a McNair, que es el otro del grupo de los cuatro. Este es un café modernista del Glasgow Style. Sin embargo, es un modernismo, bueno, pues aunque tiene algo de vienés, es bastante diferente al que se hacía en Bélgica o al que se hacía en España. El estilo de Glasgow se parece sobre todo, o tiene como influencia, los castillos escoceses. Me refiero a arquitectura exterior. En el interior ya veis que es más vienés, con los círculos famosos de Viena. Y luego lo que hay que tener en cuenta es que en el modernismo el artista no solo realiza la arquitectura exterior, el diseño del edificio, sino todo lo interior. Son artistas totales, hacen el diseño de las sillas que vemos aquí, altas, muy famosas de Mackintosh, las lámparas, la vajilla, las mesas, todo. E isto é todo. Despois quedounos un día enteiro de viaxe, 3 avións para volver a casa, agora pois poñerse a traballar outra vez.
é o que nos toca. Moitas grazas por acompañarnos, por estar connosco, pasámoslo moi ben, lendo as vosas mensaxes e interactuando convosco, e nada, esperamos poder volver viaxar outra vez e compartir outra viaxe de novo convosco moi pronto. Unha aperta moi forte a todos e a todas. Dag beleef, agus Bianacht lacht.